que noxo de cogombros, se nin me gustan. Bueno, que máquina o meu xefe, a verdad. Regalarme un circuito completo de spa nesta sauna. E só por traballar media xornada. Só 12 horas ao día, E ademais, primeiras calidades, algodón 100% portugués. Tan portugués que é poñelo... ¡Sí! Hola. Hola. Bo día, como estamos? Moi ben, moitas grazas, home, moitas grazas, grazas. Trae pa cá, trae pa cá. Pero, Pa circulación. Sabes o que vou pa circulación? A rotonda, se non damos frejas con elas, Bueno. Isto pa aquí. Isto pa aquí. Vale, xa sei, xa entendo. O loureiro é bo pa abrir as fosas nasais, verdade? Sí, despexa as fosas nasais e espanta pas pans. Bueno. Mire, unha cousa. Isto está estupendo, Pero por que montou aquí? Isto está máis lonxe con Nadal do 2 de xaneiro. É pa que non se escoiten os berros. Como que ver? Bueno, Que ver? ti tranquilo, reláxate que estás moi ríxido, Ti tranquilo, A ver, estes laconsiños... Como sodes desde cidade, Xa. Estades tensionadísimos, estresadísimos. Estamos. Mira, vouche subir un pouquiño o termostato, No, vale? non Sí. Non. Sí fai. Sí, Sí fai. Non fai. Hostia! Xa faía calor abondo e agora... Bueno, nada, vou chamar a este home. Hola, xefe! Home, non facía falta. Moitas grazas, de verdade, sí. Sí, nada, sí, agora xa sei como se sinto un polo cando meto no microondas a desconxelar, sí. Sí. No, pero todo moi ben, de verdade. Todo estupendo, único... Estou pasando unha calor que nin Dios, Parezco un gordo nunha maratón, de verdade, sí. Pero por demais todo ben. Oiga, como se lle ocurriu isto da sauna? Ah, amigo, finlandesa. Pois finlandesa será, Finlandesa será. Pero aquí cheira a Lalín ahora mismo que tira para atrás, de verdade. Sí. Bueno, nada, xefe, non? Mire, ahora hai catering e todo, teño que deixalo, Veña, ata logo, graciñas, chao. Home, moitas grazas, claro. Equilibrar os lípidos, as grasas que saen por as que entran. Che, onde vas, rapaz? Carallo. Isto é como nas playas nudistas. Os chourizos míranse pero non se tocan. Bueno. Es unha praia, no parking a veces pasa de todo, pero bueno, esa é outra cousa. E digo eu, en que tipo de sauna hai catering? Pois nas mellores. Ah, mira, ti, nas mellores. Sí. E que opcións teñen veganas? Veganas, neno, veganas aquí en Galicia a pejarse un tiro. Bueno, pois entón non me quedo co vegana. Mire, unha cousa. Todo está moi ben, estáme gustando, de verdade. Estou disfrutando moitísimo. Pero só se puidera baixar un pouco a temperatura. Que estou abafando e máis roupa non podo sacar. Mire aquí, poña a man. Estou que ardo. Parezco un Monte de Ourense o 15 de xullo. Dase conta. Mira, eu teño cousas que facer, No, pero, Sí, escoite, non sí. peche a porta. No! Socorro! Socorro, que alguén me axude. Non quero morrer. E menos así, en Albornoz, é indigno morrer cun albornoz posto. Ten que haber unha saída por aquí. Espera, máis indigno é morrer facendo de mimo, Cona. A miña salvadora, auga, dime pa aquí. Toma. Hostia, pero esta pota onde Pero a sai? ver en que quedamos? Pero onde ven iso? Pois isto leva 4 horas no lume, neno. É a carne do cocido. Pero como que cocido nun spa, nunha sauna? Que sentido ten Pero isto? espera un momentiño. Como que spa? Spa? Ai, xa sei o que che pasa a ti, Xa sei o que che pasa a ti. Ti pares a min que fumache un cigarro deses de pate de finas hierbas. No. Ai, non sei, eu No. Sí. No. Sí. No. Mire,
non me poña a min de drogadicto, que están meus pais aí no público, vale? Non me poña de drogadicto, é máis, voulle ensinar, mire. Digo aquí ben claro, vale por un circuito de spa. Aquí non pon vale por un circuito de spa. Pon aí, non pon aí. Non pon, Sí, pon. non pon, Sí, pon. que non pon. Sí, pon. Sí, pon. Aquí pon vale por un circuito S.P.A. Sociedade Porcina Amparito. E quen é Amparito? Pois Amparito son eu. Ah, pois moito gusto. Dos bicos. Bueno, rapaces, Que rapaces, como que rapaces? uns amigiños que teño eu. Pero que me está... Pero que ven isto, que rapaces, que é iso? Para que quer iso? É por chourizos? Tranquilo, miño, tranquilo. Pero vos quen sodes? Despois dunha boa sauna, o que mellor entra é un bo fiambre.